Aí, de protas, de protas. A ver, boas tardes. Deixamos a mamá? Deixa. A ver. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Como vos chamades? Eu chamo-me Carmen. Eu Manuel. Eu sou Ramón. Eu Vanessa. Moi ben, e onde nacestes? Eu nacen aquí na Carvalla. Na casa do Un lado. pouco de Vimianzo. Unha deña de Vimianzo. Vimianzo. Sí. Sodes todos de Vimianzo? No, eu son de un pueblo que pertenece a Constán, que se chama Agolada. Moi ben. Digo, decir, seguido lá. Aquí tamén. Onde vivides? Eu vivo en Santiago. Un can. Soa. Porque vos sodes irmáns? Eu vivo en Santiago con meu marido. Que é Ramón. Que é Ramón. Manolo. Eu vivo na Coruña, traballo na Coruña. E eu era coreano. Pero tamén traballas en Carballo, tamén traballas... Na Carballo, máis ben por disfrutar. Por aí nada. E Vanessa? Eu vivo en Canarias. E iso como foi? Pois aquí non había moito traballo, fomos para probar a Canarias. Que idioma falades habitualmente? Galego. Eu correcto. En galego menos cando está en Canarias, claro, evidentemente. En Canarias non se fala moito galego. En Canarias tamén Bueno, na eu casa. falo bastante. Bueno, eu acordo un día de estar dormindo coa ventana aberta un domingo pola mañá e despertarme pensando que estaba aquí porque pasaba unha familia con neno que non lle quería ir a misa e falando en galego, que alía que todo galego, sí. Maravilla, agora, por Sí. desgracia. Ti na Coruña sempre falas en galego? Sempre. E non tes problema? Ninguno. Eu sempre falo. E no vosso entorno que lingua se fala? O meu era. O meu turno sempre. Si non me mayorito en galego, pero teño amigas que falan castelano, só castelano, En Santiago? en Santiago, sí. Pero ten, moi eu, outra vez. Sí, eu falo galego moitísimas veces. Entendo o galego, de feito unha delas é catalana e non falo galego, pero podes falar que entendo perfectamente há moitos anos aquí. No meu traballo falan 50-50. Onde traballas ti? Unha empresa de telecomunicacións en Santiago. Pero bueno, hai xente que é bastante que fala das plantas. E ti, Manuel, na Coruña? No teu entorno falan galego? Sí, Na empresa? todos. E no barrio? Tamén. Pero ti ven que se te da Coruña de los Non é o mesmo sitio, era Ballou, pero bueno. O que? Que non é o mesmo sitio, era Ballou, non, pero... O sea, que vos falades galego na familia, galego no traballo, galego na... Sodes uns bichos raros. Sí. Porque isto en Galicia esa cada día vese menos, non tedes esa sensación? Bueno, no noso entorno non. Nas aldeas sempre. Aquí nas aldeas sempre se fala galego. E nós en Santiago a mellor non vivimos tanto... No noso entorno falase moitísimo galego. Pero moitísimo. Despois, hai xente tamén que fala castelán, pero... Ah, Santiago tamén se fala moito galego. Moito, sí. Hai moita xente que fala galego. Sí, por eso non Hai sei. xente só, mira, que a mí me Sí. teve choque onde vas así pola... Bueno, tal, vas ao centro de Santiago, tal, ves os estudiantes e tal, fala moita xente castelán ou galego. A mí, eso Sí. choca un pouco, non? Porque se fala en castelán agora aquí en Galicia... No, pero tampouco, ves, cando vas ao super e che falan castellano, te falan en gallego, tamén nin te das cuenta que che falan, falan perfectamente, ti te entendes perfectamente. É moita xente que cambia tamén, non? Sí. Falas que a unhas está falando castelán, ti falas igual que eres, cambia galego. Sí, sí. Non todos, pero bueno, moita xente sí. Eu creo que cambian menos nas tendas. Eu gosto de empazar, ou así, entendo o galego, pero non se falan o galego. Hai moi pouca xente, onde hai veces que sí, pero moi poucos. Se va un super así, eu penso que sí, que non te falan o galego sen problema. Sí. Tivestes problemas algunha vez por falar en galego? Non, eu non. Era eu contestaba igual en castelán ou eso, pois eu falaba galego, pero nunca tuve así decirme, non te entiendo, non tuve problemas desos. No, tampouco. Vamos a ser que faltaba, non? Pero bueno. Bueno, a luz pasou unha vez en Coruña. E que lle pasou? Que foi a unha tienda destas de comprar combinadas non me acordo que lle preguntou que se tiña algo, non me acordo que foi e xa velle que non me entendía non te entiendo e que lle pero non é real, é así, pero es que non te entiendo bueno, pois se non me entendes non te preocupes que vou a outra tienda onde me entenda
É marchou, pero... Eu tamén estaba pedindo algo contigo, non vi un escolar, só. Ela deduciu que non entendía porque me fala galego. Estudiastes galego na escola? Sí. Sí, pero bueno. No, eu Daban sempre clases en galego. Sí, pero había moitos profesores que falaban castelán en Vimianzo, non? Hombre, realmente xa non me acordo, porque eran tantos anos. Sí. Eu estudiei en Carballo e así daba, Sí. No instituto que recordo eu. E os rapaces de agora estudian galego na escola? Era que tiros poucas. Sí, por exemplo, a miña filla sí que estudia galego, a profesora falalle sempre galego. Pero hai moitísimos nenos que falan castelán. Moitísimos. Eu creo que o entorno máis lento dos amigos que teño. Pois se ti falas galego, e vamos falar galego, ao final falar galego. Pero se os amigos co que anda falan castelán, Claro. ao final Acaba falando castelán. As canales danlle galego, non? Na casa. Na casa, sí. Ali aprenden os dous idiomas tamén castelán, o acento canario. É galego porque lle falan os pais e os avós, Sí. Non. E tedes sensación de que se fala cada vez menos galego? Menos galego, sí. Pode ser. Eu creo que sí. Mais as novas xeracións. Eu creo que sí que se fala... Eu non sei, homes, A mí, estadísticamente sí que parece ser que sí que é así, pero bueno, eu en Santiago teño a sensación de que hai xente nova que fala galego. Bueno, pois eu outro día fui a unha reunión na clase da miña filla, de Ana, e casi todos os pais falaban galego, pero todos coincidían, a maioría dos pais, había un que falaba castelán, pero todos coincidían desde que empezaron o cole, que mezclaban todo, e que nenos que nunca falaran castelán, que ahora se mezclaban outras palabras en castelán con galego. Pero non é malo tampouco, non pasa nada. Non digo que sea malo, pero... O día de mañá que cada ten que diferenciar, se me fala galego, se me fala castelán. Agora, que eu mezclo con un rapaz de 4 anos, non pasa nada. Eso non pasa nada. Non, Non ten que claro. falar correctamente ningún idioma. Ten que ter noción dos dous idiomas, dous ou tres ou o que sea. Pero con eso quero dicir que se debe falar bastante castelán, senón os nenos non acababan... Tira para nós temos o exemplo da veciña nosa, que é unha nena pois que os pais un fala o inglés, o sea, un fala inglés, outro fala a nai fala o francés, e a rapaza responde en galego. A rapaza pois sabe 3 idiomas. É mal acostumbrado, sou claro. Bueno, claro, o que estaban falando na escola tamén. E por que crees que a xente xoven non fala tanto galego como antes? Non sei, eu creo que a xente non valora o galego. Creo que se sinten o mellor máis, non sei como explicarlo, como inferiores falando galego. Eu creo que sí. Sí, pode ser. Creo que é un... Si sentese menos valorados ou menos, non sei. Eu non tens moita razón, porque o galego é o idioma igual o castelán, o catalán, de feito, temos os exemplos cataláns. O catalán o idioma deles é o catalán é a muerte do catalán. E gusta, eles viven, non é... Sí, pero aquí... Aquí é todo o contrario. Claro, é que non se pode comparar. Eu creo que aquí é todo o contrario, xusto. O problema é que isto é menos, claro. Pero que esos días están desaparecendo, pero onde máis fala galego. Cando vas a Santiago, digamos, a Coruña ou así, sentimos un pouco marginados cando falamos con xente que fala o castelán. Eu sinto-me incómoda falándolle galego. Pero mellor ti porque estás moi habituada a falar castelán, por estar en Canarias, non aquí, falas de forma habitual fora da casa o castelán sempre, o mellor. Chegar aquí, se che falan castelán, sentes que incómoda contestándolle en galego. Eu xa o pensei antes tamén. Eu xa dixen que eu falo por exemplo, que estaba falando en castelán, eu falo en galego, que niño do portátil non está falando en castelán. Eu falo en galego perfectamente, entendo perfectamente o que dile, entendo a mí. De feito, se eu sei unha que fala galego e outro castelán, vou ligar que se só vou joder e falar o galego. Si, no, eu creo que te sientes incómoda se lle das importancia. Pero nós como estamos tan habituados a mellor a falar o galego, vivimos en un entorno no que, bueno,
falamos con todo o mundo en galego, pues, xa non lle damos importancia. Home, se vais a outro sitio fora de aquí que non se entende en galego, Bueno, claro, pero aquí... non dá importancia ninguna. Non, se acabou. Todo o contrario, eu creo que o normal é... Non, falo sempre, incluso cando falo por teléfono, pois con un fenómeno brutal, sempre galego é. E tú, vamos, galego. Sí. Para con Feijóo, tú, hecho... Sí. Coñecedes xente que mudara de lingua pois de aquí a Santiago, de aquí a Coruña? Eu non. Non, eu tampouco. Sí, ti, Canarias. Ali é máis probable, claro. Claro, creo que o cambias cando sales de Galicia. Aquí non. Aquí non, home. E o galego só sirve para Galicia? A ver, eu creo que sí. Claro. Eu creo que fora de Galicia podes falar galego con xente que sabe galego. Pero... Bueno, os cataláns, en realidad, No. intenten falar, pois sí, claro. Pero un catalán fora de Cataluña non fala catalán. Bueno, pero en Cataluña pero intenten exportar o catalán. Pero a comunicación que é moi unha luna, entón sempre pode haber fora, Pero é complicado. De feito, as películas se titulan en inglés, en catalán, en galego nunca, eso seguro. Sí, mas as que traducen aí na gallega, dan pena. Dan pena. Non vos gusta o galego da galega? No, non sei se te acordas a película este de Sausana que dicía isto de Sayonara Baby, Pablo Ritini. Aí te vecino miña, está loco, raparigo. Claro, non se tiene poder, sabes? E depois te vecino todo para a frase que dicía el tío mi tiños, cousas así, non é? Por exemplo, en Portugal non vos serve o galego? Ah, bueno, sí. Non sei, a ver, nunca fomos Portugal. Sí, nos en Portugal sí que falamos galego, de feito entendíamos mellor. Falando galego que castelán. Eu nunca fomos Portugal. Sí, en Portugal, sí. Sí, nos estuvemos, nos fai dos anos e falamos, a verdade que falamos sempre galego, Portugal. Sí, porque se entendía mellor. Sí, mellor, claro. Mas tamén suele haber moita xente de Portugal, e tamén se usa Bastante o galego. galego, sí. De portugueses a galegos, xa que sí. Sí. Sí, porque hai moito Entendes portugués. mellor. Sí. En Canarias. Vedes ben que se recupere o galego? Eu moi ben, encantaría. Eu tamén. Aparte que me encanta escutar falar Eso sería genial. galego. Sí. Es unha cousa bastante nostálgica, pero bueno, hai que intentarlo. Sí, sí. Encantaría. E que se pode facer para recuperar? Eu creo que basicamente é no colexo. Na escola é onde deben empezar a... Buenas tardes. Boas tardes. Hola. Hola. Este va a ter que cortar esta nave. É igual, non pasa nada. Estamos grabando un Pero vídeo. marchou, marchou. Non pasa. Queda pouco. De feito, é o irmão que interrompiu antes de mão. Pero que? Eu creo que basicamente é na educación, o sea, na educación onde se pode empezar. Bueno, na educación mesmo creo que a xente nos temos que concienciar de que... Xa, pero creo que se os rapaces os conciencias desde pequeniños falan sempre o galego, ao final van falar o galego, para os maiores. Sí, pero ahora mismo hai moitísima xente que non fala galego. Se iso non lle inculcas desde que son pequenos, non van a acabar por non falar tampouco. Eu creo que sí que é importantísimo... É un proceso largo, a veces de cambiar, eso non pode cambiar un día para outro, non? Sí. Empezar, pois, na base, pouco a pouco. Eu creo que é importantísima a educación é máis o que ti enseñes tamén, claro. Ven aquí. Que me dice? Isto é sempre da miña filla, que nos falamos de sempre en galego. Na miña casa fala todo o mundo en galego. E ti que falas? Ti como falas, Falas en galego, ti? Que falas, galego ou... Que falas? Ah, xa, Para falar castelán. Ahora mismo xa non fala. Agora falas. E que falas, cariño? Pero, bueno, Fala castelán. temos a esperanza de que... E por que fala castelán? Eu creo que polo entorno, porque desde sempre na guardería lle falaron castelán e todas as nenas e nenos cos que andan, a maioría falan castelán. Eu creo que agora fui na guardería, porque a guardería falan en castelán, Claro. os meus cartables te falan castelán, pois aí... Sí, porque antes de ir á guardería algún palabra en galego dicía. Sí. Pouco falaba, claro, pero... Sempre castelán galego. Sí.
Eu estou convencida que vai falar galego. Porque non se